entramos en cuestións menos alimenticias, pero espero que tamén de interés. Podo, entonces? Sí? Bueno, pois, como sempre, bo día e gracias por asistir a esta convocatoria na que, bueno, pois vou dar conta un pouco dos temas que o Grupo Popular vai levar ao pleno que celebraremos a vindeira semana. Imos presentar unha proposición non de lei para que o Goberno Central atenda unha vez unha medida que vai en beneficio de miles de traballadores da nosa comunidade, non? Chama a atención a negativa de Pedro Sánchez do seu goberno a traspoñer a normativa comunitaria 2020-285 que exime do IBE as empresas cun volumen de negocio anual por debaixo do limiar dos 85.000 euros. A norma, que abre a posibilidade de elixir entre o réxime xeral ou o réxime de franquía, podería estar aplicada dende 1 de xaneiro de 2025, pero non alcanzamos a entender os motivos polos que o Goberno Central está a atrasar a súa aplicación. O IBE franqueado está pensado para aliviar a carga burocrática e financiera dos colectivos de autónomas e de pequenas e medianas empresas. E este réximen o que fai é evitar liquidacións periódicas de IBE e simplifica a facturación co consecuente aforro de tempo e de custes. E quero recordar que en Galicia hai alrededor de 100.000 potenciais beneficiarios desta medida. A semana pasada a Comisión Europea dáballe un tirón de orellas ao Goberno Central e informaba de que levaría a España ante o Tribunal de Xusticia da Unión Europea por, insisto, esa falta de sensibilidade cun colectivo primordial para o tecido económico deste país. Por iso, dende Galicia, tamén lle exiximos ao Goberno de Pedro Sánchez a que, de maneira urxente, antes de que remate este ano, pois poña en funcionamento o réxime de franquía do IBE para as pequenas empresas e para as persoas autónomas. A segunda das nosas proposicións non de lei tamén é relativa a outra decisión do Goberno que vai en contra de outro colectivo, neste caso, o que está directamente vinculado ao sector do mar. Como saben, o Goberno Central, unha vez máis, volve a atacar a costa galega nese novo intento de querer expulsar toda a actividade económica do noso litoral. E digo novo porque xa o intentou en 2018, volveu a intentar en 2024 e agora pretende voltar á carga. A reforma do Regulamento Xeral de Costas introduce cambios relevantes no réximo de concesións do dominio público marítimo terrestre, limitando a súa duración e poñendo así en risco a continuidade de instalacións vinculadas ao complexo Marindustria e a outras tamén de carácter social. E o que pedimos a Pedro Sánchez é que cese xa neste intento continuado e francamente incomprensible de boicotear o litoral galego, que dé a cara, que explique ás comunidades autónomas cales son as súas verdadeiras pretensións con respecto a unha reforma que, dende logo, non conta co respaldo da sociedade galega. No apartado de preguntas ao Goberno, ímonos interesar novamente pola opinión do Goberno sobre esta modificación do Regulamento de Costas e tamén imos ocuparnos do atraso na aprobación do Plan Estatal de Vivenda 2026-2030 que pode comprometer a continuidade e o financiamento de numerosas convocatorias xa en marcha, que xa foron postas en marcha pola Xunta de Galicia. E por iso pedimos dilixencia e pedimos urxencia ao Goberno Central. Non se pode presumir de compromiso coas políticas de vivenda cando o que se está a facer é poñer paus nas rodas. E, por último, a última das nosas preguntas, afondaremos o noso interés polas axudas destinadas a proxectos para a restauración da biodiversidade e dos ecosistemas mariños e para a rexeneración da produtividade dos nosos bancos marisqueiros. Para rematar, tamén avanzar o debate do proxecto da Lei de Modificación da Lei de Saúde de Galicia, pola que se establecen medidas de prevención e protección integral contra a violencia no sistema sanitario galego. Por lo tanto, imos impulsar esta legislación que busca protexer máis e mellor as persoas que traballan no ámbito sanitario de Galicia. E, por outra banda, pois vaise producir a comparecencia a petición propia do Conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional precisamente para informar deste último tema. Vai informar sobre a modernización do modelo de formación profesional de Galicia.
E pola miña banda non hai moito máis que engadir, se me permiten, iso sí, felicitar efectivamente ao presidente desta casa, ao presidente Santalices, por eses 71 espléndidos anos, hai que decilo. Santalices saben que é un referente, creo que por suposto, para o Partido Popular de Galicia, e agardo que tamén en moitos dos seus comportamentos para calquer partido que se preocupe pola institucionalidade do noso país. Polo tanto, felicitarlle a facelo desde esta tribuna no meu nome, no de todo o Grupo Parlamentario Popular e incluso estou seguro que da amplísima maioría das persoas que traballan e disfrutan deste Parlamento de Galicia que tamén dirixe. Pola miña banda, máis nada, poñerme a vosa disposición por se hai algunha cuestión que quede pendente ou pola que vos queirades interesar. Sí, precisamente para proporcionar iso, máis protección aos profesionais médicos e a todos aqueles traballadores do ámbito sanitario galego. A mí gustaría saber que vai facer o Grupo Popular no caso de que o Bloque persista ou persevere na idea de non propoñer un candidato distinto para a Junta de Goberno. Pois intentar manter a mantendida, intentar convencer ao Bloque de que debe reflexionar e intentar explicarlle algo que creo que é obvio para a inmensa maioría das persoas, que se un persiste nas súas propostas, o normal é que se atope exactamente cos mesmos resultados que obtivo ata o momento. Nós, polo tanto, o que recuperamos, o que invitamos é a recuperar a cordura, o que chamamos é a facer exactamente o mismo que fixemos no caso da valedora, que facer unha proposta, negociar a proposta, acordar a proposta e unha vez que se produciron todos esos pasos, resistar a súa proposta a sabendas de que esta contaba co respaldo suficiente para sair adiante. Isto que se fixo ao longo destes 40 anos no Parlamento de Galicia e polo que se ve, e creo que o BNG debería aprender delo, as innovacións non traen bons resultados. Así que espero que volvan os vellos costumes e que así poidamos todos desbloquear unha situación que creo que redundaría en beneficio da institución e de toda Galicia. Non la acaban de trasladar, a verdad que non tuven tempo de analizala. En todo caso, nos felicitarnos de que o Pazo de Meirás pois se recupere para o público. Quero recordar que este Parlamento de Galicia ten que ver moito e de maneira moi significativa co impulso ás iniciativas que acabaron con esta decisión, e se o que se trata de poñer en valor pois o traballo que fixeron todas as institucións e os distintos colectivos memorialísticos e o conxunto da sociedade para que ese plazo volva a ser de titularidade pública, pois non será difícil atopar un consenso. Se o que se pretende son outras cousas, como que vayamos a enmendarnos a decisión dun tribunal, creo que non estamos no ámbito máis acaído para iso. Pero volvo a repetir, eu agardo que haya generosidade por todos e que poidamos chegar a un acordo, como me gustaría que houvese tamén un acordo en relación a eso para que se concretase algo que este grupo e o Goberno galego tevan demandando un certo tempo, que é a cesión dese Pazo a Xunta de Galicia para poder xestionalo, aquilo que foi no seu momento pois retirado do pobo galego, que lle foi retirado ao pobo galego, debería revertir ao pobo galego e, polo tanto, me parece que a institución que mellor representa ese pobo é o lexítimo goberno que todos os galegos escolleron. E sería bo que esa fose a que tuvese a responsabilidade principal da xestión dese espacio, que seguro o fará, como sempre, pois contando con outras institucións e coa xenerosidade que lle caracteriza. Mire, eu ten que entender que está falando cunha persoa que ten como vocación e como profesión a abogacía. E, polo tanto, son enormemente respetuoso cos procedementos e as decisións xudiciais. Se o que se nos insta ou o que se demanda deste Parlamento é que nos posicionemos no sentido de estudiar calquera posibilidade que poida evitar esa indemnización,
Creo que xa manifestamos no seu momento. Foi unha manifestación que fixemos públicamente neste Parlamento. Se o que se nos chama é a non aceptar un pronunciamento xudicial, aí non nos van a topar nin este caso nin en ningún outro. Nós somos moi respetuosos coas decisións xudiciais. E volvo a repetir, neste caso, creo que hai unha parte fundamental desa decisión que nos satisface a todos. Hai outra que non, en fin, non lle esconderei que nos deixa un sabor un tanto agridoce, pero, volvo a repetir, se hai posibilidade dentro do ámbito xudicial de presentar un recurso ben articulado que teña un fundamento xurídico, estamos dispostos a estudialo, como fixemos hasta ahora sempre que o Goberno Central decidiu presentar unha demanda ou algún tipo de recurso xurídico. Se o que se nos chama é a facer outra cousa, é a desobediencia ou a confrontación directa coas decisións judiciais, pois aí non estaremos, volvo a repetir. Non sei se hai algunha outra cuestión. Non? Nada máis? Pois moitísimas gracias e vémonos nestes días.